necesito consello. O consultorio de Noche Mocha. Escríbenos. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué estás detrás? ¿Sí? Qué tío guapa que nos Sí, viene. verdad, estupendo, ¿eh? ¿Verdad? Muy bien, Estupendo, ¿eh? imos Esta ca... xente sempre por detrás. Isto é moi de programa de pola tarde, verdad? Sí. Que tal? Estades ben? ¿Qué tenemos? Oxe, vai confesar a súa relación con outra persona, José No, María, no. que ven aquí con súa... Monaría, sería bonito. Estaría moi bonito. José María vai Ben, confesar a súa relación. imos cunha carta que Estamos no realmente... consultorio de Noche Mucha, por se non vos lo dixemos. Vamos a responder a unha das vosas preguntas destes milleiros e millóns de cartas. Xa teño eu Por que escollida. collecha rosa? Porque é o teu color preferido? Non, porque me dixo o equipo de dirección que era esta carta que había que ler hoxe. Non é o teu color preferido rosa? Non, máis ben é o azul ultramar. Sí, o turquesa. Por vístete de color, anda. Ben, Fai algo de Ponte Bonita. Ben, Veña, hoxe vamos imos con a carta que nos escribe Cándida. Cándida, que tal? Como estás, Cándida? Cándida, que nos escribe dende Arnoia. Arnoia, que pimientazos en Arnoia, Moi ben. Moito máis grandes cos de Padrón. A ver, Moi ben, pois sí, pois... será ben. polo abono que lle No, botan. pero son distintas... Abonense moito máis. Son distintas razas. Mas non pican, No, porque Os de son Arnoia é raro distintos. que che piquen. Ben, imos con esta carta que... Bueno, eu tuve un mozo de Arnoia que me picou alguna Bueno, vez. claro, que no. Non vamos a falar desto, vale? Pero Ben, vamos imos a falar que a carta que nos escribe Cándida, e a ver Cándida, cal é por o favor. problema que ten. Cal é o problema que tes, Cándida? Cuéntanos. Ben, queridas conexas. Gracias. Home, que tal? Ti tamén Xa se eres ven, querida. xa se ve que ven así emotiva. Vamos Moi a ver. ben. Tiño un problema moi grande. Ajá. Ben. Eso vamos a dicir nós. A ver, ti sigue falando. Ben, tiño un problema moi grande cos paxaros. quen? Cos paxaros. Vin é unha película que Bueno, tamén xa, tiña un pero non problema creo que sexa iso. Nada, é Ben, sulfatar, non hai problema. resulta que teño unha finca Sí. na casa que ten moitas cerdeiras. Ai, que ben, xa sei que por onde sorte. vas, creo que xa sei por onde ten vai. moita sorte, ben. E dis que Sí. os merlos comeron nelas. Ai, claro, pobre. E a min... Eso é normal, non te extrañes que os a menos coman verdade é que cereixa. a natureza é así, ven o paxaro, comen as cereixas, pero... Que máis, que máis? Non nos imos adiantar, e a min dame igual. Sí. Pero o meu marido non. Pa iso están. Claro, que ten os homes para preocuparse do de fora. Exactamente. Eh. Para que se preocupen por eso. Sí. Ben, continuo. Pero o meu marido non. E por iso pasa o día velando nas cerdeiras. Normal, para iso están, é o que dixi eu. E digo eu, non haberá métodos para que os merlos non vayan... Xa se poñen. que non vayan e non tiña que estar el ali? Sí, home, por suposto. Eu creo que xa sei por onde ves, hai Sí. moitos métodos, Que hai un montón deles. A Moitos verdade é que métodos. temos un amplo abano para poder Eu- eliminar estas pragas, isto indesechable, porque quen quere comer as cereixas somos nós. É dicir, os paxeriños tamén teñen que comer. Está pedindo métodos, non que fales sí. e fales e non lle des respuestas. Exactamente. Vale? Pois estamos políticos. A ver, escoita, Ben, o que tens que facer é un compadís. Por exemplo, un compadís é unha Compadís é o solución. mellor que pode haber, É país. verdade, ti dirás, que tontería é iso do compadís? Ten Correcto. razón a miña irmá. Estás traballando moito últimamente o compadís nas cerdeiras. Exactamente, pónselle así un cordonciño polo burato do compadís e colgase pois dunha rama da cerdeira e Cando o entón... compadís vira, fai reflejos Fai e o reflexos. paxaro dirá, ai, Ben. Dios mío, que discoteca de Nuestra Señora, debe ser un after hours. E arranca. Canto... Gracias. Pensei que xa sabíades isto. Vos pensei que xa sabíades isto. Pero Cantos máis compadís teñen, mellor, máis lucerío vai haber. E Ui, máis o paxaro xa se escagarriña polo aire. Na máis ver unha cerdeira con Pero, brillantes xa se escagarriña vivo. Tamén hai outra... creo que Espera, non- que acaba, ainda non acabei. Pero esta solución Hai outra non é a que- solución. Se ves que non funciona e tienes máis de casetes que de compardís, os casetes non nos colgas que non brillan. Vale? Ben, É mellor un fogonazo de gas. Metes o gas, hai unhas máquinas de gas que van metendo petardazos, poslle o reloj para que bote un petardo cada un minuto. Home, vamos a ver... Cada minuto, ¡bum! Entonces o Hai paxaro... outros métodos que, a ver, o das explosións E sí ali que non funciona. hai, pero non che aparece por ali nin un estorniño, nin un merlo, nin unha gaviota. Ningún xabarín Nin tampouco, unha porque... nin xente, así que vas ter todas as cereixas na cerdeira. Este ano vas poder comer cereixas, querida mucha, mía. pero esta non é- Gustaríame que che poidamos ayudar con esto e que che teñamos ayudado. É que... Gracias por escribirnos. Que sí, que pasa? Mucha, é que realmente sí, está moi ben todas estas respostas, O pero... petardazo é o mellor que podes facer. No, pero que... Olvídate de petardo a directamente. carta continuaba e que non... Que eu pensei que iba por aí, pero non, Vale. pero... Ben, estábamos xo con que o marido estaba todo o día ali. Sí. Vale. Pero sobre todo, que continúa aquí,
sobre todo, é que o que pasa é que agora non é que só vaya de día, é que tamén pasa todas as noites velando nas cerdeiras. Uy, Cándida, Uy, Cándida. uy, uy, Ay, alma uy. Cándida. Isto sí que... Vamos a ver. Tens que saber unha cousa, Cándida. Os paxaros só comen de día. Vale? De día. De noite non hai ningún paxaro que coma. Bueno, pero as paxaras comen de noite. Eso Cándida. pode ser. Sí que tens que estar prevenida porque igual en vez de merlos son merlas. Exactamente. Nas que está picando o teu marido. Ben, querida amiga, para isto sí que non temos unha solución. Sí que temos. O que vale para o petardazo, para iso, o petardazo que lle tens que meter é ao teu marido. Méterlle o petardo cada minuto na entreperna, que vai facendo pero bo cañonazo, na entreperna. Cada minuto non será moito, non? Cándida, fazme caso. Ben, bueno, pois isto Da verdad, é... como lle deixan de gustar as cereixas. Ben, pois isto é todo, creo que non che podemos máis axuda, e nada, vémonos a semana, escríbelle nas cartas, e ata agora. Vigila o teu marido, Cándida. Miña pobre Cándida,